¿Cómo es posible? ¿Cómo es posible? Veña, imos empezar. En redacción están esperando polo noso artigo. Tentémonos. Primeiro, como se chamaban os que vivían nos castros? Castrexos. Ben, a nosa investigación basease nos Teares. Xa, empecemos. Mergullando en distintas fontes escritas, atopei que os castrexos vestían de cor negra e que levaban como unha túnica. Sí, que a túnica lles chegaba a os pés e que se cubría con unha especie de capa mantelo, que recibía o nombre de sagú. E o sagú utilizábano para dormir no chan en leitos de palla. Os castres logo que materiais usaban para facer a roupa, porque polo que anotei, os tecidos eran bastante vastos e ruíns. Mirade, os materiais principais eran a leo e o liño. Mirade, aquí di que unha vez que obtiñan estes materiais primos peitaban a fibra e colocaban nun pau aberto que lle chamaban roca. E este material fibroso enroscaban nun fuso para ir retorcendo e formar un fío para facer a bobina. Ese fuso levaba na parte inferior unha peza chamada fusayola, que era moi pesada e deste xeito tensaba o fío e axudaba a manter a velocidade do xiro. Empregábanse teares verticais de madeira. Ben, entón, que roupa se facía para os homes? Para os homens facíase unha túnica un pouco máis curta que para as mulleres, que ia cingida na cintura con cintos de coiro que podían ter algúns apliques metálicos. Tamén di que poideron adoptar o braízo, é dicir, unha especie de calzas ou pantalóns. Bueno, o máis comentado é a cor escura, que pode ser porque eran de lilás rúa, mesturada con liño e outras fibras como o tilo que tiñían con cortizas de conífera. E as mulleres como vestían? As mulleres tamén levaban túnicas longas con un sobrevestido a estilo de amplo mandil. Pero ademais usaban outras pezas de roupa como faixas ou unha capa de lã para protexerse do frío. Faltanos o calzado. Sinxelo. Usaban zapatos de pel porque eran cómodos e aceitados para andar polos montes. onde guardarían a roupa? Sabese algo? Atopei que guardaban as súas cousas en pequenos baúles ou bolsas que facían con pelo ou con tea. Sería como a roupa que vestían para traballar e para loitar? A vestimenta castrexa era bastante cómoda para traballar e tamén para loitar. Claro, porque usaban tecidos flexibles. Listo, bo traballo, compañeiras e compañeiros. Damos por rematada a nosa investigación.